Un ano despois, o tripartito de Poio bota a vista atrás. O Executivo fai un balance positivo da súa xestión defendendo a boa sintonía entre BNG, PSDG e Avante Poio. Eu creo que é bo resaltar que somos tres grupos políticos, pero que formamos un único equipo de goberno. O alcalde fala dun funcionamento exemplar do goberno que soubo buscar acordos para os grandes temas da axenda local nestes últimos 12 meses. Sobre a xestión da crise do coronavirus, Sobral considera que o goberno municipal soubo estar á altura, consciente de todo o que aínda está por vir. Foi unha situación dura, pero que creo que resolvemos con moita eficacia, con resposta axeitada en cada momento a toda esta situación, que a nosa máxima foi desde o primeiro momento estar ao lado dos veciños. Mais alá da COVID-19, o Executivo fala dunha mellor coordinación das distintas áreas no último ano, poñendo como exemplo a creación da Mesa de Mobilidade. Que isto tamén o que fai, ademais de transmitir, de fomentar a transparencia, permite esa labor de transversalidade onde todos participemos nas diferentes iniciativas e todos nos sintamos cómoda. Aseguran que o Concello tamén mellorou en participación veciñal e transparencia. Foi nestes últimos meses cando se empezou a facer, se implantou a retransmisión dos plenos municipais, pois que ven a aumentar tamén a participación da cidadanía na vida pública, non só as persoas que poidan vir a presencialo en directo, que cando se retomen as sesións presenciais, pois se volverá, sino tamén a que todo o mundo poida desde as súas casas asistir a eses debates plenarios a través do streaming. Ademais, os tres grupos coinciden en que o PP está a facer unha oposición máis destrutiva que construtiva. Dedicouse a facer oposición, posiblemente unha oposición máis destrutiva que construtiva, pero en calquera caso, eu tamén digo unha cousa, eu tamén tuve experiencia de estar na oposición durante moitos anos, concretamente 16, e evidentemente a oposición ten que facer o seu traballo. Nos podemos criticalo, podemos non estar de acordo, que o facemos e non estamos, pero quen ten que valorar o que a oposición fai é eles mesmos. O alcalde cualifica de xogo de rapaces a denominación que emprega o PP dos tres alcaldes para referirse aos líderes dos grupos de goberno. Sobral mesmo bromea indicando que agora serán 4 alcaldes en alusión á nacionalista Marga Caldas, que pasará a cobrar a dedicación exclusiva que a toda agora recibía o alcalde.